cumprir o contrato. Que daquela non era como a... Logo, quero dicir, tiña, se non mandaba nada. Non é dicir, podía cambiar, tiña que cumplir o contrato. O bispo aquí. Claro, o bispo aquí. E despois foi aguantando, porque claro, eles iban pa mellorar economicamente, porque aquí nada, non conseguía nada. Deixaronos aquí, con meus abuelos, nes outros, bueno, foi un drama. Cando se foi miña mãe, porque claro, eu con 7, 8 anos, foronse nos 67, 67, 68, estabas acostumbrada, con meus abuelos estuvamos ben, pero botabas de menos a teus pais, pa todo, a miña